Ben, bo día, grazas por estardes aquí. Xa sabemos que nin é doado chegar ata a illa, que non chega a Redondela, ou chegar a illa, nin parece que tampouco o día nos acompaña coa mañá máis luminosa do mundo. Por tanto, dobremente grazas, pero tamén ten o seu aquel vir a illa de San Simón, non? Ten tamén un punto de emoción, aquel punto de encontro coa nosa historia, coa nosa memoria. E precisamente tamén por iso foi polo que xa hai uns anos entramos en contacto co Concello de Redondela para asinar un protocolo de convenio, propiamente, bueno, si tiña forma de convenio, efectivamente, de colaboración entre o Consello da Cultura Galega e o Concello de Redondela para situar precisamente nesta illa unha actividade anual que pola propia complexidade da historia da illa, que nos relatou tamén Xurxo como experto aí fora hai un momento, pois colocamos realmente en dúas vías que se van alternando. Un ano toca falar da cultura galega medieval, alrededor de Meldiño e dos probadores da ría de Vigo, pero non só, de feito o ano pasado, que era o ano de Afonso X, realmente pois estuvo dedicada a música e outro ano moito máis escuro, moito máis dramático, moito máis ferinte nas nosas memorias, que foi pois, o destino que tamén tivo esta illa, non? Ese era o tema que tocaba para este ano, non? Un tema que está sempre presente na programación do Consello da Cultura Galega, como non podía ser de outro xeito, non? A memoria, que quixemos combinar ademais pois, co exilio, non? Que tamén é outro dos temas recorrentes que nos convoca todos os anos. Por tanto, memoria e exilio tiñan que conxugarse na xornada deste ano, non? E aí empezamos a traballar. Grazas a Pablo e grazas tamén pois, a Comisión Técnica do equipo de Migración Galega, que está aquí representada por Xosé Manuel Núñez Seixas, que ademais de ser vicepresidente do Consello é quen coordina o arquivo, non? Que estábamos centrados no ensino, no exilio. En aquel momento aínda non tiñamos a certeza de que Florencio Delgado Gurriarán fose a ser o protagonista do Día de Letras Galegas deste ano e que nos iba a convocar tamén el de maneira especial a falarmos do exilio republicano, do exilio galego ao longo de todo o ano, non? É dicir, son coincidencias que poden ser máis ou menos felices, pero en todo caso son oportunas, porque acaban dando moita máis cohesión aqueles temas que programamos, non? O que non sabíamos daquela, non podíamos ni siquiera imaginar, era como de actualidade ian estar os exilios, os éxodos provocados pola sinrazón da invasión e da guerra, non? É dicir, por tanto, esta nova situación que estamos vivindo coa guerra de Ucraína pois nos acaba colocando aínda de maneira moito máis importante en rememorar o que foi o noso propio exilio para comprender a gravidade da situación que estamos vivendo e, por tanto, de cal debe ser a nosa posición de acollida àqueles que fuxen da barbarie da guerra, non? Sen máis, voulle dar a palabra a Xurxo Martínez, que representa nesta mesa Concello de Redondela, co rogo de que agradeza a alcaldesa e a Corporación Municipal un ano máis a acollida, e logo falará Pablo como realmente coordinador da xornada que nos convocose aquí. Vale, pois, bos días. Tedes que disculpar a ausencia tanto da alcaldesa como do resto do equipo de goberno. Eu son un traballador, un funcionario máis do Concello de Redondela, pero, bueno, xa fago de guía turístico e agora fago de representante municipal. Pero, bueno, xusto coincide que hoxe é o día grande das festas da Coca de Redondela. Coincidiron desta maneira tamén por o tema de cadrar as datas que había libres da illa e as datas que teñan disponibilidade de algúns dos conferenciantes, algúns dos relatores. Por iso coincidiu unha data tan, bueno, coa festa maior de Redondela. En todo caso, bueno, que dixo a presidenta,
iniciamos, digamos, este convenio sempre co propósito inicial de darlle un uso á illa arredor do que a illa foi. Por un lado, o que falábamos da lírica medieval, e poñer en valor un espazo de referencia para o que podían ser os estudos medievais, pois, o que falábamos dende a música, a cuestións de arquitectura, que tamén creo que foi unhas cousas que se falaran na primeira vez que nos reuníramos, sobre os procesos de recuperación, de estudio da pedra, etc. E tamén esa outra parte da historia da illa, tanto o exilio e a inmigración. Tamén falamos algunha vez de facer algunhas xornadas sobre a cuestión migratoria. Entón, bueno, eu creo que é unha forma de que o Concello de Redondela se sitúe, como sempre tratou de situarse, nunha referencia no espacio cultural, nun lugar de acollida para a investigación e para a reflexión sobre a nosa propia historia, identidade, cultura, lingua, etc. Entón, bueno, ainda que eu non podo falar en nome do goberno e en nome do municipio, como traballador e tamén como persoa interesada, creo que é algo necesario de que os municipios e as institucións culturais, neste caso o Consello da Cultura, colaboren para levar, digamos, o traballo, por exemplo, da propia Consello da Cultura a outros espazos máis alado que ás veces poden ser os núcleos da universidade, as cidades, Santiago, Vigo, A Coruña, etc., para, digamos, tamén xerar, canto menos, que soe entre a poboación que hai actividades culturais e de investigación, e que, por tanto, puedan crear unha certa curiosidade, unha certa atención sobre estas temáticas. Por tanto, bueno, darvos a benvida a Redondela, a illa, e que as xornadas que teñan o mellor resultado posible. Ben, moitas grazas á presidenta, a Charro e máis a Xurxo, en representación do Concello de Redondela, dende logo. Eu quero estender o agradecemento, dende logo, a Xosé Manuel Núñez Seixas, que foi unha persoa que que recibeu moi ben esta proposta, en certa medida fixo de enlace a través do traballo que fan sobre migración no Consello, e despois as participantes e os participantes que nos acompañades hoxe aquí, e dende logo ao público. A idea destas xornadas pois ten que ver en realidade unhas conversas intentando chegar dende diferentes actividades, dende diferentes perspectivas, intentando tamén dende diferentes xeografías. Eso se cadra é unha cousa para traballar mellor pola miña parte no futuro, a hora de pensar tamén as xeografías dos exilios, a esa experiencia que están marcadas nestas xornadas a través de o letreiro no que están legados e dislocación. Eu vou desfacer un pouco a miña aproximación a esas palabras á hora de pensar as xornadas en relación cos contidos que imos a poñer en circulación estes días, que van a estar tamén na rede e na página web do Consello. Cando pensamos en legado, dende logo, pensamos nunha relación afectiva con algo do que tiramos ou contamos con tirar unha utilidade non sei se é a palabra, pero que vai a incidir na maneira en que nos relacionamos co presente e imaginamos o futuro, dende logo, non? Pero para min o máis importante é ese vencello emocional, ese vencello de certa débeda que sempre encapsula a utilización do legado. E despois, o recurso á dislocación, que neste caso está tomado de un sociólogo británico de orixe xamaicano, que é Stuart Hall, pois como Hall pensa a dislocación, na súa propia experiencia, el fala de unha dislocación anterior á saída cara a metrópole, que era Inglaterra cando elía, porque aínda era Xamaica colonia. Entón, el toma conciencia, estando fora dunha situación como suxeito colonial de, digamos, alteridade con respecto ao presente. Cando eu propoño pensar dentro deste marco os exilios, o que penso é que as experiencias de alteridade, as que foron forzadas as exiliadas e os exiliados,
pois tamén tenden pontes con outras experiencias de novo de dislocación, de alteridade co noso presente que están tan, por desgraza, tan ao día por cuestións de exclusión económica social, por cuestións de unha crecente violencia con respecto ás liberdades sexuais. Entón, o que eu, por exemplo, o que eu penso, dende logo con un racismo crecente, o que eu penso é que o exilio, dende logo, temos moitas aprendizaxes nel con respecto a situacións de desplazamento forzoso, pero tamén con dificultades para engancharnos ao presente que están moito máis ao día. Esa era un pouco a idea deste marco, non? E despois había que darlle forma, había que enchelo a copa con algo, entón, o que hai son unha participación de investigadoras e investigadores senlleiros no estudo de diferentes ámbitos do exilio, tanto de historia cultural, literaria, estudos culturais, do eido da música, por aí acompañados tamén dunha mesa redonda na que se vai a falar, dende logo, do exilio galego a México en relación coa figura de Delgado Gurriarán, e con un concerto moi particular, que é sempre a chega de Samuel Diz, que é moi particular porque máis alá da emoción que nos pode suxerir ou crear a súa interpretación, sempre está acompañada nel dun traballo de investigación que vai a partillar connosco, e, por último, enmarcadas pola achega de dúas voces senlleiras na historiografía galega contemporánea, como son Ramón Villares e Xosé Manuel Núñez Seixas, que de alguna maneira se teñen achegado dende as súas investigacións aos estudos de migración e de exilio, manifestamente tamén. Entón, ese é un pouco así o plano do programa. Pola miña parte, nada máis que agradecer de novo ao Consello, ao Concello de Redondela e a todas vos por estardes aquí. Moitas